Escoitamos as voces novas da poesía galega. Lara do Pazo. Para min a lingua galega é o medio primeiro de relación co mundo e do mundo relacionándose comigo, non? É a ferramenta que me permite nomear, que me permite pensar, falar, relacionarme cos demais, achegarme a outras linguas, a outros xeitos de ser e estar. Sí, polo tanto, indispensable. Ela para min e eu para ela, porque depende de nós, as falantes, para seguir existindo, claro. Vou ler o texto que abre Claudio Alacrán. O mar está en calma, aínda que é inverno, aínda que hai temporal, o mar está en calma. Fixo a vista e podo velos gravados nos muros de pedra, invisibles no pasar dos dedos. Diante de min un desfile de corpos que non me interesa. Perdo volume co pasar dos días, perdo aire, pero o mar está en calma, e só por iso respiro. Eu podo ser a seguinte, podo perdelo todo sen apostar e que iso explique o zunido nos oídos, a cópula frenética dos insectos antes de morrer, as pingueiras enriba da cama que cruzan de auga as paredes da casa. Ven Jacob coas súas 13 tribos. Apúntame cun cetro, di, por que non es feliz si eu si son feliz? Eu dígolle, marcha, non quero lembrar o teu nome. Deixo o cetro enriba do meu ventre e con el domino as bestas que me habitan no inverno. Pero o mar está en calma e as bestas acougan. O desfile de corpos continúa, pero eu pídolle que saian da sala sen miralos aos ollos. A sala é unha avenida enorme, tan grande que non pode pertencer a esta cidade, a ningunha cidade coñecida. Quedo soa naquela avenida de terra, co peito descuberto, agardo a que veñan os cabalos, mandas de cabalos sen ferrar, a golpearme no peito. Atravésanme de lado a lado, pero como estou soa, podo chorar. Os cabalos berran o meu nome e o nome dos meus pais. Ameazan con romper os vidros que me cubren o corpo, pero eles saben que o mar está en calma, aínda que eu chore. Teño o útero roto en mil anacos que recollo do chan e gardo sen orde. No espazo do útero meto unha folla seca, co meu nome escrito en tinta negra. Cos anacos de útero tapo as fendas do tellado dos muros da casa. Protéxome da chuva. Vou ao porto, coas marcas dos cabalos a saírme por fóra da roupa. Aparto os barcos coas mans, os barcos cargueiros inmensos. E choro de felicidade porque, a pesar do temporal, a pesar do inverno, o mar parece en calma. E só por iso respiro.